Eu che convenzo esas coplas, falando do meu concello, ou camiñando por Vigo, e cada vez é máis bello. Levo un cacho pensando, Vigo é a miña cidade, hai moito que facer nela, pero con moita amizade. Este ano a alcaldía, o señor caballero, que polémica nos trouxo polo señor Tino Seto. Eu che mato estas coplas, dicindo que os cigarróns apostarán por nosotros e que seremos campeóns. Este ano é moi difícil, eu non podo aprobar, os docentes son moi bons, todos vou los presentar. A Misterana é moi guapa, vou darlle unha masá pra facerlle a pelota e así vaime aprobar. Carlos Ponce rir de nós, porque somos papamoscas, pero que nos fai rir é as nosas caras das. Jorge ofrece serio, é difícil aprobar, porque ten que ser así, poder recuperar. No colexio San Fernando, os alumnos de primeiro están facendo as coplas que gustan os regueifeiros. O noso Tito e Carlos, e nunca saquei un oito, non sei moito que facer.